Ola, Bea, benvida ás nosas entrevistas na corentena que estamos facendo con artesáns da zona de Compostela que formen parte da Artesanía de Galicia. Neste caso queremos presentar o teu proxecto, Espacio B, e xa que estamos falando contigo, pois encantados de que ti mesma nos contes que o que fas, que é Espacio B. Pois moitas gracias por invitarme e por contar co meu proxecto. Pois Espacio B xurde da necesidade de poder axudar as persoas a mellorar a estética dun espacio, non? Desde fai un ano decidín emprender de novo e, bueno, dai xurde Espacio B como marca persoal. Para min un espacio significa aquel entorno físico que me permite interactuar en el e desarrollar a miña creatividade. E a B é, pois, as iniciales do meu nombre e apelido, Bea Barril. E, bueno, aí xurde esta nova experiencia e proxecto, non? Ujú. Que levamos aí en paralelo. Cando foi que comezaches con el? En que canto tempo levades? Pois levo actualmente un ano, pero decir que, bueno, eu levo 20 anos no sector como deseñadora de espacios, escaparatista e tamén fago restyling de imaxe. E, bueno, é algo, forma parte da miña pasión, para min a miña profesión é a miña pasión. A min, pois, bueno, desde nena sempre me encantou subir a un desván, coller objetos abandonados e darlle unha nova utilidade. É algo innato en min que sempre me caracterizou, bueno, pois un pouco, sempre me encantaba pois poñerlle orden e estética a cada espacio, non? Entonces, bueno, eu creo que eso o levas aí de dentro. E despois de 10 anos, pois decidín eso, volver a emprender, porque, bueno, non me quería desvincular do meu sector e da miña pasión. Entonces, bueno, un pouquiño volver aos inicios. E con que tipo de sectores traballas? Porque estiven vendo na túa página web que traballas entre outras cousas con hostelería, que é un sector que nos na revista Pincha falamos moito dos bares e restaurantes da cidade. Traballas con hostelería? Non sei se con máis, cales son eses mundos nos que te moves? Pois, bueno, sí traballo con hostelería, lógicamente, por locales que xa deseñei relacionados pois co sector, como o Wonderclife en Santiago, que é recente, pero, bueno, decir que o ámbito do diseño abarca moitos sectores, entonces, bueno, deseño se aplica a calquer espacio, a calquer proxecto, entonces eu colaboro un pouco con todos os gremios, tanto o comercial, tamén traballo moito con particulares, para un pouco mellorar a estética dunha vivenda na que queren vivir ou incluso cando queres alquilar ou vender un espacio, que aí aplico pois a técnica do home staging, que é un pouco a mezcla de interiorismo e marketing inmobiliario, que non ven a ser máis que a posta en escena de espacios, non? E que para min un pouco a posta en escena de espacios se traslada a calquer proxecto, sea un local de hostelería, sea un negocio de calquer, sea pois unha librería, calquer espacio, ou como a túa propia casa, incluso pois, por estancias, non? É dicir, a posta en escena pode ser dun salón, dunha cociña, de calquer espacio no que se interactúa, non? Ao mesmo tempo que dun escaparate, non? Entonces, bueno, para min non teño ningún sector, non estou especializada en ningún sector. Basicamente, pois estou especializada en servicios de interiorismo e escaparatismo, pero aplicado pois a calquer concepto, a calquer espacio, a calquer cliente. Ujú. Pero cales serían algúns exemplos de traballos que teñas feito ata de agora? Pois un pouco, se me baso en escaparatismo, decir que estou acreditada por artesanía desde fai un ano e, bueno, para min me abriu outras portas o poder interactuar co gremio dos artesáns, que para min é moi importante. Pois decir que, bueno, aí destacar, por exemplo, a posta en escena que fixen en artesanía no prato, que foi un pouco con mestura de distintas pezas de artesáns, pois tiña que facer unha posta en escena para potenciar eses produtos. Entonces, bueno, aí había unha mezcla de materiales, de cores e demais. Entonces, un pouco o que busquei é buscar un atrezo común e, sobre todo, na temática, como era a artesanía no prato, pois me basei en legumbres e en verduras e hortalizas todo fresco. Entonces, intentei eso, pois, facer unha posta en escena común. Despois tamén en novembro, no San Martiño,
na feira cabalar que hai en Teo, pois tamén fixemos unha posta en escena dos artesáns de Teo, porque eu tamén pertenzo ao Concello de Teo, e aí, pois, 14 artesanos, o que fixeron foi, pois, traerme o seu produto, eu incluso, pois, os visitei aos seus talleres para ver que pezas tiñan, de onde procedía esa materia prima, e aí un pouco o que busquei foi facer o antes e o despois, non? De onde procede esa materia prima e que resultado temos con esa materia prima. E un pouco eso, pois, o fixen cos 14 artesáns e fixemos tamén unha posta en escena como pois moi atractiva, a verdad que gustou moito. E despois, bueno, pois se me baso no tema da hostelería, pois teño recentemente, como vos comentaba, o Wonderclife Café, que era unha cafetería que había en Santiago, e aí os seus donos pois quixeron darlle pois un cambio de estética e un lavado de imagen, pero aproveitando parte das cousas que había ali. Despois teño Finca Goleta, que foi na Mariña Lucense, pois unha casa rural que aí un pouco que querían facer é un estilismo no exterior, cambiar o seu mobiliario que levaban con el desde facía un montón de tempo e querían darlle un aire novo, crear unhos ambientes na zona exterior que pasa a río ao lado, non? E entonces buscar como crear distintos ambientes, zonas de tumbona, zonas de mesa para desayunar, un pouco así buscar ambientes para que o cliente final pois se sinta máis confortable na súa estancia, non? Entonces, bueno, basicamente teño así un pouco unha mestura de proxectos diferentes e, bueno, eu un pouco o que intento nos meus proxectos é aplicar a miña metodoloxía das 3 Rs, que se basa en respetar o existente, reducir os custes e resaltar a estética. Que quero conseguir a través da miña metodoloxía? Pois que os proxectos sean máis sustentables, que o deseño este ao alcance de todos, e buscar un pouco como potenciar eso, non? Para min é moi importante que as cousas, na medida do posible, pois permanezcan no paso dos tempo e non se queden pois na memoria dos recordos, non? Esa tradición, esa cultura, de feito, o estar en Artesanía de Galicia me permite estar máis en contacto co gremio artesanal e para min, por exemplo, unha das miñas metas é poder diseñar un espacio con pezas de deseñadores galegos, non? Ujú. Para min eso sería o ideal, non? Porque creo que temos moito talento e moitos recursos e non necesitamos a veces exportar cousas de fora, non? Entonces, bueno, un pouquiño pois sería eso, sería un dos O teu proceso de traballo, quer decir, falabas das 3 Rs, que é o que buscas sempre nos teus proxectos, pero como é ese momento desde que te encargan un traballo ata que está rematado, que proceso levas? Pois, bueno, a mí me encanta interactuar moito co cliente, primeiro esa primeira toma de contacto, empaparme un pouco de todas as súas ideas, do que busca, de que non lle gusta, é dicir, facer aí como un análisis de todo o que necesita, un briefing, non? E despois, a partir de aí, empezo un pouco a plantear de maneira con bocetos ou incluso, bueno, empezo un pouco a proxectar eu, non? Na miña cabeza e plasmar en papel un pouco o que o cliente me acaba de contar e empezo un pouco a desarrollar propostas. E en base a eso, pois vexo un pouco cal é o que máis vai acertado co cliente e o poño en común con el e empezamos a traballar en paralelo, non? A mí me gusta que o cliente participe moito no proceso do deseño de calquer espacio ou calquer proxecto e a idea é que el poida interactuar comigo e opinar. A mí non me gusta impoñer un deseño, nin unha tendencia, me gusta que o cliente se identifique co espacio no que vai a vivir, o local no que o seu negocio, a súa imaxe, que se identifique con eso, non? E que e non, a veces non é cuestión dunha tendencia, a veces é cuestión de que ti te sentas confortable, que en base ás túas necesidades, nun espacio. Habrá xente que lle gusta ter máis menos elementos, lle gusta saturar de cores ou non. Eu, claro, intento, na medida posible, ser neutral e aconsellarlle en base ao que está buscando o cliente, non? Pero, sí, para min é un proceso moi de interacción continua. Agora que estamos nesta época de confinamento, crees que cambiará algo ou estás xa dándolle voltas a facer algún cambio
de cara a cando xa volvamos a traballar fora das nosas casas? Pois sí, a verdade é que vai haber un cambio, é evidente, e temos que empezar a reinventarnos, a plantearnos cousas novas. De feito, bueno, pois eu xa estou empezando un pouco a analizar outras vías de como interactuar cos clientes, de como poder ir a un espacio, é dicir, vamos a ter que marcarnos unhas normas e unhas novas estrategias e o mercado vai a cambiar, non? É dicir, ao millor dedicarme máis a mellorar o entorno no que eu vivo ou no que teño que este confortable de algunha maneira, non? Entonces, si en base a eso, pois ao mellor plantearnos pois exposicións virtuais, visitas virtuais a espacios, teremos un pouco que desarrollar máis eses campos, non? E sacarlle máis partido á tecnología, lógicamente, porque vamos un pouco nesa liña. Falábamos antes de que estás en Artesanía de Galicia pola parte de escaparatismo. Como crees, é unha parte na que os clientes teñen que valorar, non? Esa parte de ensinar o seu produto. Crees que se está valorando suficientemente? Por que é tan importante como amos o seu produto? Pois a ver, basicamente porque é un medio de comunicación, non? Un escaparate, unha posta en escena nunha feira, nunha pop-up, como ti presentes o produto é o que, como se suele dicir, o que entra polos ollos, non? Entón, se ese primer impacto ten un resultado, pois ti vas a conseguir o teu objetivo. Entón, é moi importante mimar eso. A ver, a veces os artesáns ou calquer diseñador se basa moito en como nesa peza, porque é o que controla ese sector, pero logo non teñen a capacidade de como expoñelo ou como explotalo, non? Entonces, para iso, bueno, pues estamos os profesionais que estamos especializados nese campo, como en todos os sectores, non? Para cada gremio hai as súas especialidades. Entonces, eu creo que é importante pedir asesoramento, pedir consello, porque a veces poñemos un atrezo que saturamos co atrezo, entonces lle sacamos valor a esa peza inconscientemente, non? Entonces, ao mellor fas o resultado rebote, que a xente se fija máis en como estaba colocado calquer ornamento que puxeches ali e non a peza que queres vender, non? Entonces, eso, pois, claro, é que hai que estudialo un pouco para cada caso. Non é o mismo expoñer, pois, tecidos que cerámica. Pois aí está ben que existan proxectos como o teu que axuden moito a saber vender o que tes, e tamén me parece moi interesante o que falabas da reflexión que temos que facer estes días de dar valor ás pezas antiguas, ás pezas únicas. Non sei se pensas que un pouquiño a xente empeza a valorar iso ou todavía temos moito camiño por andar. A ver, hai xente que xa o está facendo, pero aínda hai moito camiño do consumismo, é dicir, que pasa que, bueno, todo é unha reflexión e hai que ir educando a xente pouquiño a pouco, non? Pero a veces xa non é só eso, a veces a xente, eu moitas veces alguén acude a min e me dice que quero darlle un cambio a esta vivenda, que estou xa saturada destas pezas, estou aburrida, e a veces simplemente é como colocalas de forma diferente e estratégicamente, non é, e me pasa, non, de darlle un lavado de cara a unha vivenda, aproveitar cousas que temos e a xente dice, jolín, pois mira, colocado desta maneira xa parece distinto, ou simplemente cambias os complementos, non? Eu normalmente intento aproveitar todos os recursos, pero dándolle un lavado de cara, lógicamente. E logo xa o que non se pode aproveitar, pois non se pode aproveitar, pero Como se sorprenden moito dos resultados. sí, a verdad que moita xente sí, porque pensa que non se imaginan a de recursos e a de cousas que podemos aproveitar. Entonces, bueno, aí vai tamén en base á persona que tamén te asesora, non? Eu son desa ideología de poder respetar as cousas, pero eu entendo que tamén a nosa labor forma parte deso, porque para min que me den un espacio vacío, me den pista libre, pon o que queiras, fai o que queiras, eso, bueno, pois sempre vai a quedar ben porque aí podes facer un pouco o que queiras. A cuestión está cando te tes que adaptar ás cousas e para min esos son os proxectos que ao final teñen unha esencia, non? Pois buscar un poquiño sacarlle rentabilidade
para min é como descubrir a mellor versión dun espacio, non? Pero cos recursos que hai ali. Moi ben, Bea, pois encantados de coñecer o teu proxecto. Quédanos que nos digas un pouquiño onde seguirte, páxina web, redes sociais, onde podemos ver máis sobre o teu traballo. Pois, por exemplo, nas redes sociais, tanto en Facebook como en Instagram, o nome tal cual o nome do meu proxecto, Espacio B, e despois na miña web, que é espaciob.com, e, bueno, tal cual o logo, non é nada que sea diferente, entón Podemos é moi fácil de buscar, e aí podedes ver un poquinho, pois, algún proxecto máis de cerca e ver un poquinho as cousas que realizo e que levo a cabo e poder seguir por aí un pouco a miña traxectoria. Pois seguiremos encantados o teu traballo. Moitas grazas por esta entrevista, que vaia todo moi ben agora que estamos na casa e unha vez que poidamos sair con máis normalidade. Moitos bicos e noraboa polo teu traballo. Pois moitas gracias a vos.